Concurso! Buscamos un ser único e máxico de Galicia. Esther, estas criaturas meten medo. Dise criaturas, e non lles teñades medo, que levan séculos na nosa tradición. Son os do Halloween? No noso caso serían dos Amaín, aínda que teñamos cousas en común. Veña, que pase a primeira. Eu son amiga do Bruxa Catuxa, que me teña medo que fuxa. Comeza por fuxir ti, querida. Ola, eu son o Duende Benvido e son moi divertido. Mais ben serás un trasno ou trasgo, pero para nós non és benvido. Seguinte. Eu son un fantasma. Eu, unha fantasma. Queremos saber se a nosa presenza entusiasma. Eu son o Diablo Gustavo, son o máis malo. Ja, non sabes nin quen és. En todo caso serás un demo, diaño, demonio, diabo, diabro ou diantre. Son o lobisome, que se converte en lobo e te come. Eu o rabisome, que se converte en asno ou burro de renome. Si, home, si, e nós convertémonos en digochiño. Eu son o apalpador, o alpabarrigas ou pandigueiro das montañas. A toda cativada sempre levo castañas. Sí, ti és o noso elixido, que non pase ninguén máis.